Gracias, benvidos. Gracias. Moi boa noite, benvidas ao Land Rover Show deste xoves. Mirade para aquí. Mirade para aquí o que nos trouxo Manolo. Manolo é un señor que non ten nada que facer na vida, unha persona ignorante da vida, pero que ten unha muller maravillosa que nos trouxo estes fillos. Está por aí, Manolo? Manolo, ven aquí que che dei un plano para darche un aplauso. Como se chamaba a túa señora? Manolo, tú non nos a túa señora, como se chama? Mari. Parece que non te acordabas. Se acorda ben, sí. Cantas fillos hai aquí? Nin idea. No, pero máis ou menos, tú calculas. Cantas fai ao día esa muller? Bastantes. Bastantes, quer dicir, dime unha cifra. Non digo a cifra? Cento e pico. Cento e pico? Sí. Eso quer dicir que fai 300. Mira para aquí. Mari, moitas gracias. Manolo, moitas gracias. Maravilla. Gracias. A túa salud. Chao. Non se lle pode dar de comer... Sabes cando vas ao zoológico que che dicen? No dar de comer a los animales. Está igual. No. No, porque imaginade que están contaminadas ou algo, sabes? E hai unha desgracia ou algo. No, por eso digo, sabes? Toma, Mon, leva pala. Unha cousa, Mon. Ahora que estaba falando co público, avisáronme moito da Televisión de Galicia que me berraron esta semana, Que che dixeron? Non se pode facer publicidade de outro que ven ca panadería non sei que, outro que ven publicidade da peluquería non sei que, non se pode. É dismo mi. Non, porque a mí non me botan fora, pero ti ponte botar perfectamente. Entende? Pero vale. Pero... Quer dicir, non se poden anunciar marcas, ou podes anunciar, oye, alguén vende unha casa ou un coche, sí, eso sí. Alguén quer vender unha casa ou un coche? Quen? Tu queres vender unha casa? Veña, trae o micrófono para aquí. Esta é boa, venga, a ver, venga para aquí. Venga, vamos por saco. Fáime un sitio aí. Como te chamas? Carmen, Carmen, por que queres vender a casa? porque non me fai falta. Pero entón fai falta porque tens varias. Porque teño varias, claro. Pero en canto a queres vender? Ai, eso xa é un secreto. Onde é a casa? En Puente Ceso. En Ponteceso. É unha casa rural, unha casa de campo? Exacto, unha casiña de pedra. Vale, ten finca? Ten, Ten finca grande? grande. Unha hectárea? Un pouco menos? A ver, Un pouco. Ten unha hectárea ben, vale. Sí, exactamente, grande. Terá a casa terá 100 anos, máis ou menos. Por aí Por aí. andará. Bueno, poñolle 250.000. Justamente acertaches, hombre. Poches dereito como unha bala. Máis ou menos. Xusto, Por aí, acerta- 250. No, acertaches. Pero ao ser segunda residencia, que non é a túa casa, vai che levar a Hacienda a mitad, a ver. Buah, que deixa levar. Eu non vendía, Pois eu sí. Quer la vender? Sí. Vale, Díxeme que a comprar, vendoche. vale. Preguntar Nos ali... 250, Ir a Ponteceso Ir a Puente Ceso e preguntar pola casa de... preguntar pola Non ten un nombre a casa? Ten un apodo. Dio. Digo chu, Digo, pola casa de Carmen do Longo. do Longo? Sí. Pero porque era longo. Porque o meu sogro era longo. Era longo de... Era así como a ti. Era longo. Longo. Como era? Mari Carmen? Carmen. Carmen da Casa do Longo. Carmen da Casa do Longo. 250.000 euros. 250.000. Vende a casa. Se lle dan 200, tamén a vende. Ai! Vale, vaya. Gracias. Querías algo? Tiñas algo tú o qué? Digo, señor. Temos aquí a Moncho. Mira Moncho. Oh! Mira Moncho. Non mo digas. Porque Flipas. entrei eu ali nos camerinos e non había naide, sabes, na entrada dos camerinos? Sí. E non había naide, e eu entrei así, e vin algo aí, e dixenlle hola. Home, normal. No, prométocho. Dixenlle hola e dixen, que mal educado que non me contesta. Hai xente en lugar con menos vida. De que é? Espera, deixa o micro. Oye aí. Isto é poliéster, é unha escultura que fixen dun vello, un señor... Pero unha persona que existe. Non existe. Eu teñolle unha Inventaxe. historia, inventei. É unha homenaxe á xente da terceira idade, un pouco para que visualizar un pouco o tema este, non? Son escultor e fixen moitas figuras. E esta como foime fácil traela, pois... Creo que queda ben. Pero eu digo, unha É vez guapo. que viña aquí, o bonito era traer unha de min feita, non? Tamén. É que ao mellor hai unha sorpresa por aí, non sei. Sí, é que... Espera, deixa-me ver a min antes. Mira. Que eres tú? No, tú. No, ese.
Ese me parece que eres ti, eh? Bueno, aquí Espera, que para enseñarlo Bueno, eso dice... No, pero non no dobles, home. Está ben, está chulo, mira. Mira que maravilla, No, gústame. Alégrome que te guste. E tú a que te dedicas na tua vida normal? Eu son artista, plástico, son escultor, pintor, levo unha chea de anos xa. E bueno, E non che interesará unha casa en Ponteceso? Véndese unha momento casa no. moi boa ali, no, de momento non. Oye, Pero que teñas suerte, No, que teñas moita suerte, é de pedra, cantería buena. É pedra cativa. Bueno, xa Cantería. pensarei, pero quédame lonxe. Hai que reformala. No, está para entrar a vivir, hai humedad que queira, ¿no? Claro, bien, perfecto. Venga, gracias. Oye, de verdad, enhoraboa. Magnífico traballo. Alégrome que te guste. Gracias, Juan Carlos. Vou con primeiro os calceroite xa, non? O que? Sí, vamos alá. Non sei se o vistes o outro día, fixose viral Pachi Salinas, que foi un xogador vasco que xogou no... Pachi Salinas creo que xogou no Celta tamén, Sí, non, Mon? Pachi xogou no Celta. Xogou no Celta, sí, Xogou no señor. Celta, sí.